presidenta. Agradecer o apoio dos grupos de oposición. Imos aceptar esta emenda. Pues, precisamente estaba comentando ya que iba a aceptar como un punto aparte para que el Partido Popular pudiese votar a favor o primero punto. Parece que da igual. Bueno, y la verdad es que a mí me sorprende bastante que se sean capaces a nivel municipal de exigir unas mejoras y unas reclamaciones para este centro, este punto de atención continuada, y que sin embargo aquí no Parlamento pues puedan hacer lo contrario. La verdad es que, bueno, como allí no les comporta nada y no implica que tengan que hacer absolutamente nada, pues esta es la volátil política del Partido Popular. Y a verdade é que vostede diga que carece de sentido común, pues trasladarei yo aos profesionais do Centro de Saúde que o Partido Popular no Parlamento de Galicia di que os profesionais non teñen sentido común e nas súas reclamacións. Claro, porque estou intervindo eu. Presidenta, por favor, silencio e deixen continuar a señora. Ben, usted acaba de decir que esta reclamación carece de sentido común e eu lle traslado que é unha reclamación que os profesionais me fan e que me solicitaron que trasladase a este Parlamento. Unha, a do número de profesionais, efectivamente, tamén referente a rayos hai que facer melloras, e outra a referentes a as melloras que necesita en canto a mobiliario e en canto a dependencias por parte do punto do centro de atención continuada. Vostede mesturou, non sei se por descoñecemento, datos relativos ao centro de saúde, cando a iniciativa fala do punto de atención continuada, e falou dun horario que obviamente é de todos os puntos de atención continuada. É dicir, non aportou vostede nada a iniciativa do motivo polo que non se pode implementar esa enfermeira a maiores no centro. Eu, efectivamente, na miña exposición, porque ademais estiven ali e falei cos profesionais, xa trasladei que efectivamente existe ese reforzo nas fines de semana, pero que elas nos din que a carga de traballo é igualmente elevada durante o resto de días, e que é necesario non que se implemente con persoal do centro de saúde que xa ten a súa carga de traballo e atenden os seus pacientes, senón con unha profesional máis que facilite que o centro de saúde, que o punto de atención continuada, cando se efectúan esas salidas, sobre todo en ambulancia, que son bastante frecuentes pola situación de centro e a diferencia de quilometrase co centro hospitalario, das urxencias hospitalarias máis cercanas, que é bastante habitual esas salidas en ambulancia, que o centro non quede sin ninguna profesional. Era unha reclamación bastante concreta, verdade? Porque podería falar do resto, efectivamente o estiven ali, é necesarias obras, se lle comprometeron, non se fixeron, teñen problemas referente ao mobiliario, pero me sorprende bastante que o Partido Popular se saquen de defender dúas cousas distintas e, ademais, de rexeitar a reclamación dos propios profesionais, que digo eu que saberán un pouco máis que vostede da carga de traballo que les soportan no seu día a día no centro. Pero, bueno, obviamente entendo que a opinión dos profesionais non é a que conta na xestión sanitaria desta Consellería de Sanidade. Máis nada, moitas gracias. Moitas gracias, señora Solla. Pasamos á seguinte proposición non de lei, documento 49.723 do Grupo dos Socialistas de Galicia sobre as actuacións que debe levar a